Ola, que tal? Benvidos a un novo Maniotas, o programa que demostra que non hai que ser un profesional de élite para ser un gran deportista. Neste caso, traemos vos dous temas moi especiais. En primeiro lugar, imos falar de saltar dunha persoa que nos deixa o listón moi alto e en segundo lugar, imos a falar de patinaxe, pero de patinaxe cun plus de agresividade. Pero antes de nada, antes de empezar, se vos gusta o que facemos, imos vos deixar por aquí o noso Patreon, porque sempre nos ven moi ben que nos axudedes. E nada, agora vou vos comentar. Teño na mesa, como sempre, a Conchi, a miña compañeira Conchi. Hola, hola, que tal? Que tal? Ahora non me perdo ningún, aquí estou. E a maiores, que moitas veces se me olvida, porque como non o teño aquí na mesa comigo, a maiores temos tamén a Adrián, que o temos de traer na realización. Que tal, Adrián? Que eu estaba aquí. Escoita. No, pero... Era un secreto que eu estaba aquí, porque tendo en conta o que tuven que facer para esta reportaxe, é sorprendente que este vivo. Como foi a semana? Contanos. A ver. Perdón, é que estou aquí con todo. A semana foi ben. O problema foi cando tuven que ir a gravar e darme conta do que me tocaba facer. Sabes o que foi? Eu sei, no sí. Danos unha pista. Pois tú dixeches o do listón. A veces o listón está tan alto que non chegamos a él. Necesitamos axudarnos dun pau. E aínda así a veces non sale. Imos ver a Repor entonces. Imos ver un pequeno reels no que nos vai ensinar o que fai Miguel. E logo xa lle facemos as preguntiñas. Cando tú dices son saltador de pértiga, que dice a xente? Eso de saltar co pau. Miguel, pértiga. Cal é o título máis grande que conseguiches hasta ahora? Campeón galego. Como se chega a eso? Entrenando moito. E canto entrenas? De luns a venres 2 horas todos os días. Objetivos? Ir ao Campeonato de España. Me esforzo ben para ir este ano. Ten moita dificultad. Vamos a poñelo obxectivamente. Fútbol, dificultad? Un 5, un 6. Un 5, un 6. Fondo? Un 8, un 9. Pértiga? Un 10. E canto tempo crees que podría tardar en facer un salto? Hai uns cantos meses, porque coller forza, técnica... Enseñaríasme un pouco o que é a pértiga xa... Sí, ese pau, Vale. tal. Pois esta pértiga é unha pértiga de 130 libras. As libras que aguantaría o peso. Mide 4 metros de longo. Como sería a técnica? 10-12 pasos de carreira. Ves correndo e... bates e subes. Impresiona, sobre todo, a primeira vez que a doblas, pero... pues se move. Canto podes chegar a saltar? Eu teño 380. Non dá como moita impresión? Ao principio sí que impresiona, pero logo vas te acostumando e... todo é que te guste, en verdade. O que máis me gusta é a sensación de caer na colchoneta, que caes ben. Claro. Eu estaballe preguntando, que me pillastes aquí un pouquiño, estaballe preguntando a Miguel se influía a altura da persoa. A ver, a altura da persoa non moito, pero... Porque cando dicías que chegas a saltar hasta 3,80, canto mides ti? Un 72 ou así. É que claro, é que para imaginarme o que é 3,80, sabes? Xa. Altura, yo peso. Eu podo voar por ali. Onde vai a Conchita? Ali. Hai que ter un control, mi madriña. Que nos trouxeches, Adrián? Que gusto. E teño que dicir unha cousa. A pértiga Sí? vale para un certo peso. Eu saltei con esa pértiga. Saltaches. E non estaba para min. Ai... Temos outro vídeo, pero xa vos seguido a vos ou xa... Porque cal é a sensación de saltar? Doblase moito ou algo? Porque cando el dicía de que se doblaba e que daba impresión... A ver como explico. Como poñemos fácil. Eu non tuve sensación ninguna porque foi dar 4 pasos e xa estaba coa pértiga clavada no sitio e tiña que saltar. Bueno, de feito cheguei tarde a saltar. Vale. Fai falta moita técnica, esa sensación de que dá. Pero tamén ten que ser moi guai unha vez saltas. Facelo ben. Sí. Non me apunto, Eso sí que non. Porque contanos, como é a sensación? Porque tú comentabas que te gustaba moito o momento de caer. Non sei, como é a sensación cando estás saltando e así? Pois ti veste moi alto e a min esa sensación que me gusta de poder, porque ti podes saltar moito máis que podría saltar de normal. E logo a sensación de caer abaixo na colchoneta, caes, non sabes que vas a caer sen ningún problema, e esa seguridade.
hai que telo ben seguro. Porque eso podese quedar clavado, é que non sei, eu sempre tuve medo de que a pértiga te quedaras aí colgada, en plan, yo. A ver, hai veces que si entras moi lento correndo, pois pode que non podas facer a suficiente forza para seguir, entón quedasete arriba a pértega e a min pasou algunha vez de esvarar e queimar a man. Claro, É que quedas petada. claro, Claro. que quedas aí. O que me dito, espeta, xa aí, oh, Dios mío. Comentabas de tú que tiña que dar como uns 12 ou 13 pasos antes de saltar. Entonces entendo que é importante tamén esa carrerilla, ese momento de correr, non? Porque co que ao final colles velocidade e así podes ir collendo máis arriba na pértega. O sea, para o salto con pértega, que é importante saber? Batir é moi importante, ainda que a mí non se me dá moi ben. Logo ser áxil arriba, xirando, Vale? porte boca abaixo. E forza, hai que ter moita forza. Sí, a ver, hai que ter forza, pero tampouco hai que ter moitísima forza, porque logo parte do traballo tamén, cando xa aprendes a doblar, fai unha pértega escupíndote para arriba. Vale. Claro, porque eso, o sea, eso é todo coordinación, entendo que xusto saltes no momento, porque no vídeo non se ve, pero él sale medindo os pasos exactamente para que ten que dar, marcándoos para facer o salto, o sea, que imagino tamén que eso será a cousa de saber o momento exacto no que tú saltas, doblas e eso para arriba, ¿no? En competición, a veces pomos outros paradrapo aparte do que pomos para marcar onde vamos a sair na carreira, para que o entrenador mire se batimos no sitio que era. Vale. Porque eu, de feito, estaba buscando cousiñas para ver, para preguntarche, mentre me estaba documentando, e unha das cousas que eu vía en a que coincidían algunhas das persoas que saltaban con pértiga era como que sentían, pois, o sea, como que se deixaban fluir moito e ao final xa levaban eles prácticamente un ritmo, como se fora unha canción, por así dicilo, e eles sabían perfectamente o momento no que tiñan que facer cada unha das cousas. Non sei se a ti che pasa. Sí, a ver, ao final xa con toda a práctica pois xa podes facer un plan sistemático, en plan corres, saltas, subes, xiras e xa que leva o seu tempo collelo, pero logo xa é así como máis sistemático e un pouco máis sinxelo. Claro, eso funciona si eres profesional, porque eu collín a pértega e fun aí dar a tu cuerpo alegría Macarena e tampouco saltei. O sea, hai que adestrar moito. O 10 de puntuación que lle deu é por algo. Mima, estou asustada, Porque eso canto levas? Que require de entrenamento? Cris, como mellor iba a preguntar, pero que eu ahora mesmo estou abraiada. Dalle. Pois eu empecé en primeiro da ESO. Vale. E ahora mismo estabas en primeiro de bacharelato. E contanos, onde entrenades habitualmente, onde adestrades? Pois o meu club, que é a Purísima, normalmente adestra na pista da universidade, Vale. pero como ali para facer pértega un pouco máis complicado, pois cando é temporada de pista cuberta está Ourense aberto, entrenamos ali, porque son as mellores instalacións que hai. Logo agora estamos entrenando en Monterrey. Cando fai bo tempo entrenades arriba en Monterrey. E como é isto? Non sei se tú disme, o teu club o da Purísima, achegan vos a este deporte dende o colexo ou como entraches en contacto co mundo do salto con pértega? Pois primeiro eu empecé con 6-7 anos facendo atletismo e primeiro facía a fondo carreras de longa distancia. Pero logo vin a compañeros meus que saltaban e pois interesoume, gustoume, preguntei ao meu entrenador se podía facelo e despois de insistir deixoume. Que bule. Ya topa. Sí, é petar en portas, non, Miguel? Bueno, tú o deporte sempre te veches moito no pel, Recórdate de pequeniño, facer reportaxes e Miguel estar aí. Sempre de primeiro, non sei como facías. Sempre estabas ali, xun. Corría que se mataba. O sea que, por eso foi sorpresa para min atoparte aquí. Que gusto. E a día de hoxe, como suele ser? Mais ou menos, a que idade suelen empezar? Hai xente máis pequena entrenando con vos ou habitualmente? Pois agora no meu grupo as persoas máis pequenas que hai teñen 13-14 anos. Vale. O sea, non é un deporte, ou polo menos vos no vosso grupo non se suele empezar a adestrar desde moi pequeniños, non? Supoño. No meu grupo non, porque agora estas idades como que xa vas escollendo especializándote. Vale. O meu entrenador é máis como de
saltos de longitude, triple, pértiga e vallas tamén. E algo de velocidade. E comentábasnos que un do teu obxectivo era prepararte para ver se... Como van eses adestramentos? Cal é o obxectivo, entonces? Facer 4 metros este ano. Vale. Quedeime a 10 centímetros de ir ao de España, de pista coberta, pero confío en poder ir ao de pista ao aire libre. Imos ver como faz, que é un dos vídeos que ten o meu compañeiro, aparte de imos ver a Adrián, a ver como se desenvolve el, e logo imos ver como fan os profesionais. Imos ver como fai Miguel. A ver, antes de dar paso ao vídeo, eu solo quero que pensedes no que salta este chaval. O sea, canto pode ter este estudio, Iván? É que é unha locura. Esto de alto. 3 metriños, salta 3,80, vale? Claro, é que... Digo, para que teñades en Increíble, conta o que- que vades a ver agora, é que, bueno, vou pasar, vale, o vídeo, para que o vexades, xa vos Vale. rides de min e disfrutades. Pero, bueno, o importante é que estou ben. Vale. Veña, pois pa dentro. Probo e... Vale. É domingo pola mañá, estamos en Monterrey, zona de atletismo, e non vos vades a creer para que toca salto con pértiga. Temos que facer un seguro. Tú crees que eu podería facer un salto en pértiga? Eso está moi convencido. Sí, non con No, carreira moi alto, pero sí. Pero unha iniciación. Como faríamos? Tú ahora, a partir de ahora eres o profe. Con este agarre, entrar rápido, con ganas. Podo entrar rápido. Ahora, ganas ahora mismo está me dando un medo que flipas. Iván, faríasmo favor, agora no, que se me poida identificar despois do salto. Vale, pois agora tes que por así a pértiga, Sería así, con esto así tal cual. E ahora a técnica. con esta perla, fas así, vamos. Va, Tes esto- que meterte por este lado da pértiga. Polo outro lado. Sí. Vale, pues veña. Todo por maniotas. Hostia. Casi me mato. Claro, non me dou tempo de saltar. Guau, chaval. Vale, o sea, probo y... Bueno, salteino. Sobrevivín. É divertido. Se alguén quere probar, que veña a probar, que mola. Co que ten que falar se quere probar facer pértiga a unha persona? Club Deportiva Purísima, que é no que eu estou, ou o Ourense Atletismo. Pois agradecemosche moitísimo que nos dedicaras este tempo un domingo así pola mañá. Esperamos que che vaya moi ben, que chegues a ese campeonato de España, que chegues e ganes. Un placer, pero vete ganando. Gracias. Vou facer unha apelación a Iki Contanos. porque hai un momento, el fai 2 intentos de salto aquí, Adrián. E no primeiro estaba atento a ver se non se mataba e non gravei, claro. Non nos seguín co móvil, e por eso non se ve. Igual incluso mellor que non se vira. Debeu ser moi ridículo, Pero bueno, é importante para todo o mundo. Estou ben, teño os 2 brazos, as 2 pernas, non me matei. É divertido, moi chulo. Animovos a que probedes, de verdade. A pesar do meu vídeo. Eu teño unha dúda, por que non vemos a Miguel? Non o quixeches poñer ali pegadiño a ti para que nos asustáramos, ou como é? No, a ver, a cousa foi. El non quentara ni nada, el fixo os Vale. saltos que vistes no primeiro vídeo. Vale. Si alguén o quere ver facendo un salto dos vos, que Facemos vai un ás dúo. competicións, Vale. que hai que ir. Necesitan máis audiencia e máis promoción. Por eso non o puxen, non é porque non quentara e non podía saltar. Non por non comparar. Claro, que a min gustaríame como unha doble pantalla, como un dúo desde de TikTok, algo así, sabes? Non puido ser. Non quixeron. Pero nada, está ben de ir a velo, Pero buf, a min creo que fai falta tamén moita forza e moito entreno. Non é solo eso, non en que como acompañas, porque claro, para impulsarte, os cuadraditos teñen que estar, Non? Sí. Conta, a ver aí cantas oriñas, non é só saltar con el palito. Ou que, Miguel? A ver, ao principio, bueno, todos ao principio saltamos, empezamos a saltar arrastrando a pértiga, porque Claro. levantala é como un paso máis grande. Pero, claro, eu cando empecé tiña compañeiros que xa levaban saltando o seu tempo, e claro, non tiña carreira, eu collía os pés que me cuadraban, e claro, cando escoitaba falar collo a carreira de 4 ou de 6, eu quedame, que eso, porque non, claro, non sabía nada, pero co tempo, sí. Sí.
E que é o primeiro que te van enseñando? Porque tú comentábasnos que no primeiro vídeo dis que ao principio que dá un pouco de impresión Sí. ese momento no que a pértega dobla e así. Pásase mal, que se sinte? A ver, o principio de todo, cando empezas, eu empecé cun pau que debía de medir 1,50 m, 2 metros como moito, que era de metal. Era pois así, pois como para facer un par de exercicios de metelo no caxetín e subir ou facer exercicios de correr con el un pouco levantado, cosas así. Pero Vou preguntar unha cousa, que levo todo o rato pensando, Dios mío, como calculas caer na colchoneta? É unha pregunta tal, pero hai que caer dentro da colchoneta. A ver, teño que decir unha cousa, vou matizar esta pregunta. Porque a colchoneta é moi grande. Sí, Sí. non parece tanto, Pero hai que saltar de frente. Eu no primeiro casi non salto de frente, O sea, porque tú Ai, encaixas Dios eso, mío, por favor. eso cálzalo aí e rezas para que vayas para diante. Plof! Porque a pouco máis non, pois a ver, agora xa co tempo, pois case sempre caio adiante. O que me dá a veces é caer susto, porque onde está o casetín, a colchoneta é así inclinada, entón hai veces que se saltas moi vertical, si queda un pouco de medo de caerte xusto, que xa me pasou algunha vez, pero, bueno, logo, están os laterais. brazos, sí, que ponen os lados, e que o meu entrenador sempre nos di que non nos vamos a caer, porque sempre nos recorda que el cando era pequeno, que eu da colchoneta de espaldas, Ai, que dolor. pero bueno. E ao longo de todo este tempo que levas practicando e así, tú veches algunha lesión? Non, nunca me lesionei, nunca, nada. Sempre caíches ben, Miguel. Bueno, Sí. bueno, Ai, bueno, contanos. bien reaccionado. O de, pois ao final non entrar suficientemente rápido e quedarme arriba, que te volva para atrás, pero dar reaccionado rápido e dar caído de pé, ben. Ou, bueno, o que máis daño me fixen algunha vez foi o de quedarme arriba e esvarar e queimarme toda a man. E aquí non tiñades ningún listón, pero supoño que cando ides competir sí que vos poñen o típico listón. E como facedes? Vos pedides a altura que queredes que estea, non supoño? Hai unha serie de medidas que te veñen xa que te veñen xa no regulamento da competición, que pois normalmente empezan de 20 en 20, logo de 10 en 10, cando xa empezan a ser alturas máis altas, e logo cando queda un só, podes coller a altura que queira e todo. E tes varios intentos, o sea, tú pides primeiro unha cantidade que sepas que vas saltar ben e logo deixas para o final... Tes 3 intentos por altura e claro, sempre empezas así en algo seguro. O malo é que, sempre o primeiro salto sae mal. O primeiro salto da competición sempre sae mal. Podes saltar un non, pero sempre vai a ser moi malo. Por que? Por nervios ou... Non, porque é xusto o momento que empezas cando se remataches de quentar. Entón xa pasou un tempo, enfriaches algo e eso notas ao final. E o cerebro que ainda non o quentastes. Terlle que dicir ao cerebro que ten que facer ese salto, dirá, no conecte con el cerebro, no. Tamén é mentalizarse Verdad, moito. moitísimo. Joa. E como foi o campeonato galego? Ben, eu pasei no ben porque ademais non somos moitos, entón eu creo que levámonos moi ben entre todos. Pois ao final sempre se leva mellor porque acabamos falando todos e ben. E entonces agora os obxectivos, cando tes a próxima competición, cales son un pouco as próximas datas? Pois as próximas competicións aínda non teño claro cales son. O meu galego é en xuño e o de España, se consigo ir, sería en xullo, a principios. E que precisarías para conseguir chegar ao de España? Facer 4 metros, que a mínima... Non, a mínima son 4,20. Vanlle poñer a canción de Volare. Oh, que ojito, mi madriña. Miguel, deixasme aparellada, de verdad. Que tiñas moita sorte con estas cousiñas. E xuño a ver se vai coincidir cos exámenes. Non, cando non sei, Adri, as fechas dos exámenes.
No, Cando lle porque coincide aí, no. agora como cambiaron Un isto poquinho antes, un poquinho antes. dos Justificamos. exames e tal, xa o último mes é para recuperacións. Claro, Non che fai falta. e ademais Pero- sería unha falta máis que xustificada, entendo eu. Vou saltar, pértiga. Eu doulle. O campeonato Cantos de España, días? non calquera Claro, cousa, cantos días? A ver. Pois que teñas moitísima sorte e un placer Grazas. terte aquí con nós. Moitas grazas. Gracias a ti, Miguel, gracias. Vaya ver. E agora entonces imos presentar o que vai ser a segunda reportaxe, que neste caso foi a miña compañeira Conchi, e como vos comentaba antes, vainos falar de patinaxe. Como foi a semana? Por moi bravo, patinaxe bravo. O sea, estilo aí, pero libertad, que dudei. Si iba a xogar a partida a uns señoriños que estaban ali nunha mesa todos tranquilos ca brisca, ou ir, pero flipei. Aí tamén hai piruetas, Tamén se voa, tamén saltas. Dios mío, eu creo que este maniotas que eu tiña que haber tomado unha pastilla para o corazón. Porque creo que o medo teño eu neste caso. Elas non tiñan medo ningún. É que non se lle pasa por a cabeza, eu creo. E Esa ti- palabra siquera. Ti probáchelo como fixo Adrián? Non sei entrar nos patines, xa non sei nin poñer, xa teria que ir 2 horas a unha clase de como poder equipar, porque suelo poñer todo ao revés. Cando teño que Nada, equipar as Conchi. maus, as rodilleras poñer nas muñequeras, que lle vou facer? A miña hiperactividade, sabes, Cris? Eu se teño que elexir reporteiro favorito, teño claro, E cal? Non sei. Imos ver o vídeo, imos ver como foi e logo conto. Pero mira, os lentes traigos todos, por eso non practiquei nada. Imos ver como vos foi. A disfrutar. Ai, xentiña, estou pensando si. Teño 2 opcións. Unha, ir xogar a partida á miña dereita, ou ir facer e brincar e cabriolas e que ao este lado. E casi me vou tirar por a esquerda. A esquerda sempre nos leva a mellor ámbito. Sí, venga, pois vamos alá. Vamos a brincar. Ja, ja. A ver as listas, dicen mai. Que listas que tuvestedes que facer? Como te chamas? Yara, E que tivestedes que facer? pois poñer unha lista cos trucos que sabemos facer. Pero fixestes diseños, sodes arquitectos e arquitectas aquí, casi. No, Sí. mira que planazos. E que significa todo ises apuntes? Pois son trucos. Ah, que tenes que facer vos despois, saltar ou... Ai, que estuvestes facendo antes. É que puxestes un reto moi grande ou axustado ás túas posibilidades? Pois máis ou menos o que sei facer. Ah, que bueno. A ver, redáctamos se queres, se non mandarnos á porra, díceme aquí maniotas e de cotillear a outro lado. Pero se o queres compartir, nós encantadas. Pois son... Ese dai, por exemplo, é subir e facer un 180, dar unha volta. Logo, por exemplo, este de aquí é subir, pasar por o bordillo ese de aí e saltar. E saltar grapando. Este é subirse aquí e dar unha volta e baixar outra vez. Como mola. Este é subirse a rampa, saltar aquí e facer 180 para baixar. Buah. Este subir por aquí. Este subir e baixar baixar saltando. Este facer a conachada que é por un pé arriba e outro abaixo. Pon aquí pon pino. Sí, Eso que é? Que faz o pino aí? máis ou menos. Buah. Buah, menos mal que non trouxe os patines. Bueno, teños na casa collendo polvo, non os uso. Porque me parece tan difícil patinar. E ainda por riba, vos, con estas piruetas todas que facedes, que eu non sei como dades. É como tendes este valor. É ter práctica. Práctica é que saibades que non o fai calquera, o que facedes vos aquí. Non. Vámolo ver, aí ca cámara. Martín, tú atento, porque aquí estas piruetas facer así, pechas os ollos un segundo e xa non os ves facer, como me pasou aí cunha pirueta. Voulle pasar o micro a Iván. Iván, toma por aí, Iván. Pásalle por aí. Boas, bueno, aquí temos a escola de Unity Rollerblading. Somos un clube de Ourense bastante noviño. O que estamos intentando é crear a unidade, por eso chamámonos Unity, a unidade das escolas que hai en Ourense, crear unha canteira onde o deporte, a saúde e o bienestar forme parte do noso día a día.
Aquí temos a Joel, César, Samara, que son dous irmáns que están representando o clube a nivel nacional. César é o actual campeón de bowl estatal, a ver se este ano revalidamos o título. Sami quedou terceira o ano pasado tamén. E bueno, pois mezclamos un pouco todo, as novas xeracións coa xente máis experimentada de competición. Por aí temos a Carolina, e despois, bueno, máis tarde ven o segundo grupo, que é o grupo de iniciación, este un pouco máis avanzado. E máis que nada, pois vamos a continuar entrenando, porque temos unha competición o día 28 de abril e temos que estar on fire. Como te chamas? Alba. Alba toca aquí meterse neses patíns. Sí. Que son distintos, non? Son diferentes. Estabas acostumbrada a estes ou ainda fai pouco que te metes nesta modalidade? É a primeira vez que me meto nesta modalidade. E vas entendendo, porque tamén, claro, estamos a falar moito patinaxe, moito tal, pero tamén hai que saber entender de toda a equipación. Sí. Que require? Que diferencia hai ao mellor a patines normais? Pois que ten 4 rodas e as dúas de delante son máis grandes que as dúas de detrás e ten un oco no medio. Ah, claro, así facedes máis piruetas para metervos aí entre os ferrunchos. Sí. E hai que telos moi ben apretados? Sí, é mellor. E recálcavos moito, Iván, eso de estar protegidos, casco... Sí. É importante, todo compra. Aparte, eu creo que xa non fai falta que o digo o Iván. Na primeira caída, xa lle collemos xeito. Sí. Que caídes moitísimas veces, pero é a forma de aprender. Sí, é a forma de aprender. Por que gusta tanto esta modalidade? Porque é unha patinaxe distinta. É adrenalina, o mellor. Sí. Ai, subidón, subidón. No, subidón teñe que dar aos pais. Eu vou investigar agora. Deixamos que disfrutes, gracias por atendernos. Son tan amables, dá gusto. Non temos queixa ningún en Maniotas, de que a xente nos atende maravillosamente. Vou cos papás, que eu voulle preguntar que tipo de pastillas se toman para que o corazón se lle salga do sitio, vale? Es que me intriga bastante para collela para min, o truco. Ai, que respirar profundamente non llega, aquí, no. Pedro, dime o truco que tedes, pastilla ou algo, aquí se hai que falar de drogas, falase de drogas, para, bueno, oye, entre adultos, para levar o tema de que o medo non vos invada no corpo e o corazón se vos salga del sitio, por Dios, con tanto salto, caída, libertad que practican aquí os nenos e as nenas. A verdade é que
Eu medo non teño ningún, Non porque xa. levo toda a vida patinando. Viñen a Casi. vos sitio, eu tamén. E resulta que o que fai os mortais é da family, hijo, non? Claro, sí, meu fillo. Entón eu sou o primeiro a animarlle, dicirlle, dalle que vas sobrado para facelo. Tu me divide poñer o consello. Naturalidade, Sí, ao sí. fin e ao cabo. Claro. Il ten que facelo. Se cae, pois ten que levantarse e volver a probar. É Diz, así. ten algún truco para que tú acougues a nivel sentimento? Porque, oye, A ver, aquí entre sempre- nós, non? Cando cae mal, pois sempre che dá cousa normal, é teu fillo. Pero se non o fai, se non o proba, nunca lle salirá, non? Bueno, claro, se non quitades os Entón- patines, aí que xa naceron con eles prácticamente, os teus prácticamente. fillos. Sí. Ahora moitos nervios, aí os campións que te están aí a tope no alto. Bueno, xa estou acostumbrado. Disfrútano, verdad? Sí, pásano moi ben. Eso é Eu máis tamén. importante. Bueno, Aparte tú- patino con eles e paso pipa. É que cando cheguei eu, e o noso saludo foi cun suor, pero tremendo, e sudado. Eu non, eu estaba como na rosita, e tú xa lle había dado. Porque é o que digo eu, require moitísimo esforzo físico, cardio e despois mental. Porque Sí, para sí. que faga o mortal aí, a mente ten que estar moi no Sí, sitio. ten que vir con el, sabendo que vai facer. Se non fallas, claro. Como asesorades? Porque unha cousa é que eles despois xo intentan facer, pero que trucos lle dades para que eles vayan facendo estas piruetas, estas genialidades? Pois aos poucos, primeiro vaslle dicindo en cama elástica como ten que facer o truco e axúdalo, e despois, cando xa xa na cama elástica, pois entón xa é cousa dil, que lle ten que botar narices para facelo no cemento, que non é o mismo caer na cama elástica que non te mancas, a caer no cemento. A mí sempre me preocuparon os dentes. Porque río tanto, falo tanto, sempre falando cos dentes tan grandes que digo, ai, mamá, nunha destas... Bueno, vou unha alucinada aquí, Sí. Encantoume. Aunque mira, por aí que hai o lado del valor e por aí que como estarán estos papás, tranquilos tamén, mira, ves? Están todos tranquilos, non hai problema. Neste deporte os padres teñen que estar curados. Bueno, hai senón- seguridade, entonces Sí, tamén mola. claro. Hai boa No, información, aparte- asesoramento. Claro, somos profesionales. Entonces, Totalmente. vamos con cuidado porque non queremos que se manque ningún, está claro. Queremos que fagan trucos, pero que non se manquen. É para divertirse isto. Que gustiño dá, cantas cousas descubrimos en maniotas. Bueno, pois voume quedar aquí porque os patines non me animo, Non te animas? Teño unhas aí preparados, No, os dentes me preocupa. Iván, agora contame entón, hai un cambio, non? Vemos que, pero bueno, algúns permanecen, isto a fin e ao cabo convivides aquí toda a tarde no que é esta pista. Sí, a ver, o primeiro grupo comenzou ás 4 da tarde ata as 5:30, máis ou menos, que sempre se queda un ratiño máis. Despois, como estamos nunha instalación pública, o bon que ten a nosa actividade respecto a outras é que ti non fas a hora de clase que che corresponde tal, ti fas a hora de clase conmigo, a hora e media conmigo, e despois pois quedas aquí con os teus amigos, con os teus compañeiros ou incluso con persoas que non veñen ás clases ou non pertenecen ao club. Entón, isto tamén é un gancho moi importante para a nosa escola, porque se ti tras algún amigo que quere probar ou algunha cousa, non ten por que pagar o principio para facer unha actividade que logo non lle pode gustar, sabes? Bueno, Entón, agora vai a comenzar o segundo grupo. Facemos así, son 2 clases seguidas que ao final son 3 horas. É un pouco canso para min, pero para eles é mellor. estás preparado. Claro, entra o grupo de iniciación ao freestyle. Entón, son rapaces que levan menos tempo, este primeiro ano con nós. Bueno, ahora xa están quecendo un poquinho. Nada, pois a comenzar a clase é outro nivel, claro, pero cada un evoluciona según a técnica que teña e a súa aspiración. Hai xente que solamente quere aprender a patiñar e non competir. Iso que me gusta, que tamén te adaptas un pouquiño á individualidade, cada un o que che vaya dicindo, non? Escoitas un pouquiño, vas ti vendo, Sí, claro. eles van propoñendo... A cada persoa, ou a cada rapaza ou a cada rapaza, o que fago é un pouco personalizado tamén. Sí que intento que uns tiren dos outros porque Tiran, fano, vese. porque se un o fai, outro quere facer. Entón, de primeiras, é un non, eu non podo facer iso ata que fai algún. E cando fai un, os outros van detrás. E despois eso, pois dependendo da idade, que a forza e a condición física tamén é algo moi importante. Non o mesmo unha rapaza de 7 anos como Valeria, como pode ser César que ten 15 anos que xa está en competición e leva 9 anos, 8 anos patinando, sabes? Entón, claro, ao final depende do nivel de cada un, da consciencia e do que el quere arriscar, sabes?
Veredes, espera que vai gravar como me caigo cos dentes e aquí na chisma. Vese que ai, Dios mío, Dios mío, Dios mío, Dios mío. Non sei subir. Oh, estabas grabando eso. Que despois sacas mono, que me cago en todo. Que despois sacan unhas burradas todas. 1, 2, 3. ¡Maniotas! Que chulada de Ai, report. Que pouca dignidade subindo, biches. Non tiña ninguna. A verdade é que o de que non te atreveras a probalo. Bueno, nunca se sabe. Vou empezar a facer como Adri, a darlle a todo. Se hai pértiga, se hai patines, a próxima veña. É que xa me está parecendo moi injusto, Conchi. O sea, a min que si me pega un boxeador profesional, que si ahora teño que saltar a pértiga, que todo é matarse. Veña. O sea, os Vale. patines, aínda Vale. que sexa para ir en línea recta. Pero sabedes cantas veces dixen o dos dentes? Que me Moitas. preocupa. Bueno, a mellor se teño un protector. Tes algún tipo de trauma co dos dentes? Sí, é que os teño moi grandes, Collemos. valen para enseñar buenísimos. Pero collemos un bucal, non pasa nada. Veña, veña. Home, non che pido Pois que xa fagas un buscarei. 360. Pero... Venga, a próxima parte creo que estamos moi ben acompañados por aquí, o sea que vou intentar o dos patines, te lo prometo. É que, de feito, eu despois de ver este reportaxe e de ver o ben que fala o Iván e todo, eu penso que igual temos novo reporteiro, Conchi, como non te poñas as pilas. Eso que me decías, verdad, que tiñas reportero favorito. Claro. Que ben o fixo. O Iván. Pois Que onde eso. está o Iván? Onde Conto, está? vos temos por aquí con nos a Iván e temos tamén a Marcos. Hola, benvidos, que tal? Hola, buenas tardes. Moi boas tardes. Moi ben. En boa compañía. Como vistedes a Conchi entonces? Como foi que non se animou? Quentei. Biches ao final, aí co grupiño Intentáchelo. pequeniño. Pois mira, xa que mo retou aí Adri, por vou non facer. Iván, podo ir onde a vos e a mellor Claro. meterme nos patins e conseguir facer algo de xeito. Estades máis que invitadas. Pero canto me pode levar? Moito? Non, É que- no primeiro día xa estás patiñando. Sabes? Unhas opcións básicas, evidentemente. Meterte nas rampas costa un pouco máis. Ai, xa non digo, pero xa manterme de pé cos patins pareceme dificilísimo. Nunca tuve xeito. Non. Os patines teños na casa, O equilibrio é fácil. Na casas tamén, Sí, aí na mochila metidos, verdad? Pero escoita, traedeme un protector de dentes, Eu que me sempre tuve un preocupa. problema, para min algo, é que, perdón por interrumpir, pero Di, girar. di. Eu girar é unha técnica que non teño pillada. E se queres, Conchi, vou contigo que me enseñen, porque eu isto de ir solo en línea recta e que cando queiran os patines que giren non me gusta. Pois xa que estamos dicindo secretos, eu vou vos dicir. Eu non sei frenar. Eu tírome contra a alambrada e para a alambrada non dou frenado. Es como a do vídeo, esa que se estampa contra Sí. a porta do garaxe, Sí, ¿no? sí, no, pero pois imagínate, pero eu contra a alambrada. Pero bueno, quédame aí. Me cae la mar, tú retaches. Oi, xa verás, bueno. Pois xa eu- me coño no Carrefour. Ai, Carrefour non se pode dicir, non, que non nos paga nada. No, pomos aí un pi, non te preocupes. Cago en todo. Pois eu só vos teño que dicir, a min o que máis me chama a atención, o que máis impresiona, son todos eses saltos, todas esas piruetas. Como é ese momento, como vos transmiten, porque había nenos moi pequenos realmente. Como sentides? Vedes ese medo, non? Como se achegan a isto do patinaxe eles? A ver, o importante dos rapaces cando comenzan é que non teñen medo. Entón, claro, a estatura tamén é importante. O punto de gravedade, o estar máis baixo que unha persoa adulta, faste moito menos dano. Entón, con unhas boas proteccións e con un pouco de técnica, aprendes a caer, que é o máis importante. Claro. O primeiro que aprendes no patinaxe ten que ser a caer, para non facerte dano. Caer de rodillas, poñer as mans, protexer os dentes, sabes, todas esas cosas. E despois, Moi importante. Pouco a pouco, pois vas evolucionando. Entón, ante unha situación de peligro que ti vas dudas ou tes algunha cosa, tiraste ti. Claro. Non é que te caías, é que te tiras. Entón, faste moito menos dano se te tiras ti a que se perdes o equilibrio e levas un golpe, que é o normal que lle pasa aos adultos. Teñen medo e antes de tirarse cáense. Claro. É que iso que non vin, eu ali non vin medo, Cris. Vin un ambiente super tranquilo, moi flow todo. É que, aparte, últimamente tiño unha sorte de dar con monitores e monitoras que non utilizan os berros, nin a autoridade, é unha cousa, estaban encantados, os nenos dali non se marchaban. De feito, non se marchaban os grupos, quedaban ali os maiores, quedaron cos pequenos, e a mí eso é unha cosa que me encanta. Eso marca na vida, está lle dando, pois, eso, vida a eses nenos e as nenas. Sí, flúe. Que é o que lle dades ao final. Sí. Marcos? E todo flúe, non? É como faise unha piña, é como que
a xente vai adquirindo como uns valores, como o noso clube Unity, non? É unha unidade. Entón, está aí como funciona, non? E tamén gracias ás horas que vos facedes, porque mi madriña. Aquí o Menda é o que lle pega máis as horas, pero... Porque vos xa tiñades claro, entonces, cando vos lle puxestes o nome Unity, que queríades transmitir? Que buscabades transmitir con este nome? Eso é o que buscábamos. Unir todas as escolas, clubes, asociacións, colectivos que hai en Ourense para crear unha comunidade onde a patinaxe teña a visualización que se merece, porque moitas veces nas escolas, nos colexios, non se ve a xente patinando en Ourense. En Ourense hai moita xente que patina. Nos fai máis de 20 anos xa creamos a primeira asociación, club, non? Era unha asociación. Non, fixemos o primer club, un dos primeiros clubes españois de patinaxe, que era Uren Roller. Daquelas facíamos os chats por IRC e ali fixemos o que é unha piña, o tema nacional, era unha pasada. Funcionaba moi ben porque tiñamos aquí unha canteira da leche, traballábamos moito facendo os campeonatos moi unidos tamén, o Iván tamén, como facía as súas xiras cos campeonatos e todo, pois traía os competidores de fora e os seus colegas, ao final ao cabo son tamén os nosos colegas. Claro. E como... Está guai. Perdón que te cortei. Como chegastes a... Claro, cando vos comenzastes foi un pouco autodidacta ou como fixestes? En que momento vos fixastes nesto da patinaxe e en que momento decidistes introducirvos neste mundo? Pois a ver, ao principio non había nada, non existía internet, entón era moi complicado. As primeiras nocións que tivemos do patinaxe agresivo foi grazas á tenda Radical de Ourense, que estaba nas galerías do parque. Aí estaba Che Luis, que era a persoa que liamos nos mesmos, porque ni siquiera había patins desta modalidade. Entón nos compramos os primeiros patins de patinaxe agresivo e vimos os primeiros vídeos en VHS, íbamos todos os días á tenda allí a darlle a chapa e dicir, se tiñan comuna daquilas. Tens que traer isto, Sí, había comuna. pero bueno, era unha cousa moi guai, porque era un sitio onde nos xuntábamos todos. A ver, tamén hai que dicir que as primeiras instalacións que se montaron en Ourense foi no ano 92, non estaban feitas para patinaxe, eran máis para skate, pero estaban no xardín xaponés, no Parque San Lázaro. Vale. Entón, claro, a visibilidade que tiñan esas pistas era tremenda, porque era o centro. Era o centro de Ourense, onde todo o mundo pasaba. A fin de semana era unha locura, sempre había xente mirando o que facíamos. Nós non sabíamos o que facíamos. Poñíamos os patins, estábamos ali 10 ou 12 horas patiñando e innovando e creando porque non tiñamos conciencia do que estábamos facendo. E co tempo empezaron a chegar os primeiros vídeos, empezamos a ver as posibilidades que había, eran vídeos americanos que copiábamos de VHS a VHS, era a forma que tiñamos de pasárnoslo. E pouco a pouco, pois, foi evolución. A piratería. Unha cousa... Pegábamos ya piratería tamén daquelas. Trouxeron unha primeira exhibición que se fixo en Ourense, que trouxeron a un rapaz de Barcelona e un rapaz de Sevilla, e nos quedamos abrallados. Non habíamos visto nunca nada igual. Este sería no ano 94, pero no ano 95 nós xa estábamos competindo contra eses mesmos rapaces que viñeron a facer esa exhibición. Entón, claro, o nivel nese ano do 94-95 foi abismal. E despois, pois, pouco a pouco fomos evolucionando e creando, pois, comenzamos dando clases na Casa da Xuventude, daquele entón, que agora chamase de outra maneira. Dios mío, parece que estamos falando, xa tes po libro, Tendes po libro aí sen querelo. Mi madriña, hai cosas que xa non existen. Bueno, na Casa da Xuventude traballamos no Paco Paz. Iván xa estuvo, estaba traballando po Concello xa... Bueno, estuvimos fai pouco. De Papá Noel en patín, de Pitufo repartindo publicidade por Ourense, nas convencións dos Pourense, fixemos de Rei Magos en patín, fixemos de todo, o sea... Explorastes todas as posibilidades. Todas as posibilidades, sí. Bueno, pois pouco a pouco fomos creando os primeiros eventos en Ourense e despois, que pasa? Que eu estaba moi metido no tema de competición. Desvinculeme un pouco da enseñanza porque realmente o que quería era viaxar e competir.
E claro, as instalacións que había en Ourense Non chegaban. no, eran moi precarias. Entón tive que marcharme para o País Vasco. Bueno, estive en Estados Unidos competindo e viaxando por todo o mundo. Estiven vivindo moitos anos no País Vasco e despois rematei en Cataluña. E casualidades da vida, agora estou de volta en Ourense, estaba todo moi parado e había que montar algo, entón xuntámonos as vellas glorias intentando, pois, bueno, crear unha pequena canteira e que o deporte continúe, que siga vivo. Pero sodes todo un referente para eses nenos, o sea, como vedes... É que eles realmente, se saben toda esta historia vosa, non sei como vedes, estáse creando ese grupiño, estades vendo esa unión nos rapaces, buscan, miran a outros... Eu quizás fíxome máis desde fora, sí que o vexo. Sí que vexo como é unha unión, como quedan entre eles, non? E como nos facíamos, non? O mellor tiñamos unha hora e ali estábamos no centro mellor comendo unha napolitana nas galerías Proiflén ou nas galerías do Parque de San Lázaro, un granizado, e de ali baixábamos a Avenida Habana patinando e íbamos ali, por exemplo, por Pabellón, e ali quedábamos todos os días, quedamos no Pave e viaxábamos xuntos e a día de hoxe somos todos colegas e ainda seguimos aí. Claro, eso é moi guai, porque realmente estades transmitindo esa esencia a eles tamén. Vida é vida. Claro, eu como digo, eu viñades cun libro, porque que estuveras fora, todo o que pudeches vir por aí, ver por aí, coller e tal, te veches que vir cunha enciclopedia, cun máster, prácticamente. Eu penso que eles non son conscientes realmente do traballo que hai detrás de todo isto, non? É como as escolas, os clubes e todo isto que se montan hoxe en día son máis pensando, pois, máis un pouco dende a miña forma de pensar, no business, non? No gañar cartos, facer, bueno, crear unha escola e tal. O noso é pasión. Entón, como a pasión move montañas, as filosofías, os valores que lle estamos transmitindo aos rapaces é crear unha comunidade. E eso estáse notando. O sea, temos rapaces no que no seu momento tiñamos algún rapaz que lle facían bullying, xente que non se relacionaba con outras persoas ou que lle costaba máis, agora teñen unha piña tremenda. Claro, topan lugar. Xusto este fin de semana estiveron competindo no Campeonato Galego por clubes en Coruña e foron ao campeonato, e o campeonato era unha excusa. Realmente, a metade do campeonato fóronse porque non estaban tan a gusto competindo e foron a pasar a tarde no skatepark de Coruña, un skatepark novo, son unhas instalacións decentes, e claro, despois non quería marchar dali, pero nin eles nin os pais, porque pasan o día xuntos e fan esa comunidade de non só vir as clases, senón facer amigos e incluso as familias. Ai, ben, nada, un pelín, no, é así todo. Sí, relacionarse, máis que nada por relacionarse e compartir, non? Tamén que o que está buscando tamén o clube é importante, ou tamén sair e darse a ver, que eso é que a unión, non, do que é este deporte, o compartir o que é o progreso tamén o progreso persoal. Caeste, levántaste outra vez, alégraste polo truco que sacou tu compañeiro. Iso é guai. É unha xogueta, ao fin e ao cabo. Claro que e despois, a min, o que decías tamén, a familia. Ali contaban os pais e as nais que moitas veces argallaban eles incluso algunha actividade para arrastrar. Que facían quedadas, pode ser? Sí, fora de nós. O sea, eles quedan en un fin de semana, vanse a Cañiza ou vanse a Mondariz e van a probar eles mismos sen os monitores e sen nada o que han aprendido. E despois chegan a clase e dirnos: aprendín a facer isto. Claro, eu non te enseñei. Me saqué el trucazo este fin de. Pois tamén me vou sacar eu, Adrián, tú verás cando fago o trucazo. Tú estás aí... Tú tes patines? Porque a mellor podemos ir xuntos, meu rei. Ou tú sabes patinar? Eu teño uns que comprei para probar e practicar, e a min doiame moitos pés, eso eu decía, de verdad, eu pensei que isto iba a ser moi fácil, e aí están, na casa dos meus pais, xa ni na miña casa. Pero, escoitándoos, de verdad, están me dando unhas ganas de collelos outra vez, desempolvalos e poñerme a, primeiro, a aprender, pero sí.
Cando queiras, Conchi. Non, é que despois firmamos aí un contratillo pequeniño. Bueno, mellor teñen eventos nos que podemos participar cerca. Teñen, de feito vimos aí o cartel. Comentádenos un pouco vos cal é o próximo evento no que estades traballando. Pois mira, o 28 deste mes, 28 de abril, temos o primeiro evento de patinaxe de street park federado da historia en Galicia. O sea, é un acontecemento importante, vais a facer na nosa cidade por primeira vez. Entón, bueno, o primeiro é unha proba ensayo, a Federación encargounos este proxecto con moi pouco tempo, porque este ano son os mundiais en Italia, entón todos os campeonatos provinciais e nacionais teñen que estar feitos antes de maio. Entón, era a única flecha disponible que había e ímolo facer. Vamos facer unha xornada de portas abertas onde invitamos os clubes, asociacións e colectivos de Ourense a formar parte desta unidade que é Unity. Podíamos facer o evento por nós mesmos, pero o que queremos é unir a todas esas persoas que patinan en Ourense, que coñezan as diferentes disciplinas que hai na cidade e que despois eles elixan o que queiran facer. E se non queren ir a ningún clube, se non queren pertenecer ao tema federativo, pois que veñan, que se coñezan e que patinen por libre, que realmente é o importante, que a xente patine. Bueno, ese día podeme apuntar a que me expliques ben que proteccións teño que levar, o casco, a muñequeras son. É que eu sempre confundía, non máis daba posto direito, é complicado tamén, non? Home, ten o seu xeito. Os que nos costa, que non prestamos atención, non vemos ali as mauciñas nin as rodillas, jolines, pois, pero ese día non poderei ir, entonces. Non podes ir? No, digo o día 28. No, sí, habrá unha competición para a xente federada e despois teremos outras probas para a xente que non este federada, que non pertenezca a ningún clube e que forme parte da xornada de portas abertas que imos facer ese día. Así que estades máis que invitadas. Cris, tú vas vir ou non? De feito, Cris, ti antes de comenzar a entrevista dixeches que xa... Eu proveino algunha vez, a ver, eu fun a 3 ou 4 clases coas chicas de Roller Ourense, que de feito trouxémolas aquí con nós, pero eu era moi mala. A ver, eles, o primeiro que nos ensenaron, claro, foi basicamente como tú dicías, o de como hai que caer. O corpo a terra. Efectivamente. Cuerpo a tierra. Sí. E eu penso que eso cando somos adultos xa nos dá moito medo, xa ese momento de... Cadera a tierra, cadera. Pero sí que teño moitas ganas de probar, animaremos. Pois estamos as tres aí. Claro, Adri? Pois nada. Dille o Iván tamén se apunta. O Iván está caladinho que non hai dinimú. Todo equipo. E a aprender. E despois entramos por aquí, polo estudio, cos patines e todo. Facemos trucos. Eu son un cagao. Eu non sei, non me vexo. Pero bueno. Eu vou ir porque sempre necesito tempo, pero... Iván, grábanos, non pasa nada. Total, para mancarse, hai tempo sempre. Pois chicos, moitísimas gracias por acompañarnos hoxe aquí e vémonos entonces o día 28. Moitas gracias a vos. Gracias a vos. Coa protección dos dentes. Siempre. Terminouse o noso tempo, ímolo deixar por aquí. Esperamos que vos gustaran estas dúas historias que vos traemos. E nada, darlle as gracias como sempre aos meus compañeiros, a Conchi e a Adri. Temos moitas promesas aí, non sei se darei feito. Ao final, teño que apuntar a unha agenda, Adri, todo o que temos aí pendiente. Temos moitas cousas pendientes, máis entrevistas que teñen por que vir, un seguro que contratar. Así que, pois nada. Lista de pendientes, sí, interesante. Pero bueno, para todo estamos, por maniotas, como no vídeo. Veña, por maniotas, cunha camisetiña así que poña maniotas. Conchi quere unha camiseta. Eu sempre estou pedindo. Cando tal, imos necesitar unha boa xenda ben gorda xa, cando tal. Anotando todo aí. Bueno, e portas donde petar para ir contar historias tamén, que me molan mogollón. As dois encantáronme, sorpréndenme muitísimo e admiro tanto unha reportaxe como a outra. Ai, que modalidade. Pois moitísimas gracias por estar aí un día máis e vémonos entonces no próximo Maniotas.